Xa hai deseño para lucir nas costas do Suadoiro da nova edición da Festa da Adorna. A Asamblea de Peñas tamén decidiu que Robert será o artista encargado de elaborar o cartel desta 77 singladura. Marzo está a chegar ao seu ecuador, polo que cada vez queda menos para que as peñas tomen Ribeira nunha nova singladura da Festa da Adorna. A organización segue dando pasos adiante e o último en pecharse foi o deseño que lucirán os dorneiros no Suadoiro deste ano. Nesta ocasión concursaban 15 propostas, aínda que dúas non cumprían as bases. Finalmente, 13 bosquexos entraron no concurso e logo de que se expuxeran nas redes sociais da festa, os peñeiros elixiron a súa favorita a man alzada na asamblea que se celebrou este sábado. A número 2. Fantástico. Veña, 7. O 10. Pero Nespe vai con retraso. 2. 10. Polo que o deseño número 2 foi o máis votado polas peñas dorneiras e o que lucirá no Suadoiro Granate desta edición da Festa da Adorna. Outro punto a tratar foi a elección do artista que deseñará o cartel desta singladura. Houbo 4 propostas, 4 deseñadores que presentaron os seus portfolios: Garabatus, Antón Rosón, Robert e Nacho Orellán, sendo elixido por maioría que Robert elabore o cartel da festa. Antes de rematar, recordouse que este ano a cea benéfica celebrarase o 29 de marzo. Acordadevos que o día 29 temos a cena benéfica, vale? 29 deste mes, en Bayuca. Precio socios 40, non socios 45. Así que xa abreu, Antón, o lunes o plazo, iremos inscribindo e a donar moita pasta para o Fondo Social da Adorna. Xa que o obxectivo desta cita é reunir fondos para destinalos a fines benéficos. Ao longo da cea haberá un sorteo de numerosos produtos doados por diferentes negocios e comercios de Ribeira.